E desprezámonos agora ata a Mariña Oriental, xa que camiñamos con Xoán de Muxata a Pontenova, territorio das antigas terras de Miranda e municipio mineiro por excelencia. Hola camiñantes, aquí estamos, en esta parroquia que se chama Vilaxe. Justamente detrás de min encontraremos unha casa que demostra que na Pontenova, ou unha casa, digamos, un señorío ou ben un pazo, que demostra que a Pontenova, como esa provincia fermosísima que temos en Lugo, que se encontra ben conservada e que temos unha naturaleza e uns entornos moi ben cuidados. E teño que facer unha mención especial ao equipo do Seprona de Lugo, concretamente a súa xefa, que se chama Isabel, por ter ansia de ter un equipo que cuide desto, de que poidamos todos gozar destas vistas panorámicas. Vamos coñecer a Pontenova e tamén, como non, a Virxe do Conforto. Acompañádeme que vamos ver cousas fermosas. Hoxe comenzamos o noso camiño na parroquia de Xudán, donde se encontra o Pazo de Vilaxe, construído alá polo ano 1583 por o señor de Miranda, sendo este o que deu nome ás auténticas terras de Miranda, coñecidas actualmente tamén como as terras de Burón. Paseando por xunto ao río Eo, lugar de culto pos pescadores, por ser lugar afamado de bos sermóns, encontramos os fornos maxestuosos que se chaman de Villaodriz, construídos con material extraído de Salgadelos. O ladrillo foi traído dali. Estes fornos funcionaron desde o ano 1960 ao 1964, onde fundían o material sacado das minas e iban a Bilbao a través do ferrocarril. Ali se facía con este material, que era nada máis e nada menos que óxido e carbonato de ferro, facíase armamento para emplear na Segunda Guerra Mundial. Seguimos o noso camiño e chegamos a ese lugar chamado o Conforto, un lugar donde aí temos maxestuosamente onde nós un santuario moi milagreiro. Hola camiñantes, aquí nos encontramos en este lugar precioso, a Virxe do Conforto. Aí un pouquiño máis adiante temos as terras de Taramundi, donde no seu día, antes de empezar o camiño, comprei esta vara, que foi comprada, como non, en Taramundi. Estas terras preciosas bañas un río fermosísimo que é o río Turia, que desemboca na Pontenova, como non, e aquí estamos, en esa fraga que integra en esas terras de Miranda. E aquí, con esta tradición dos panos que era onde se secaba os males, despois de haberse lavado en esa fonte, deixamos aquí o programa de hoxe e vémonos sempre que ti queiras no seguinte camiño. Gracias por estar con nós. E cambiamos de tema. A Agrupación Deportiva Pinguela de Monforte de Lemos adícase desde 1987 á promoción do voleibol femenino cun importante palmarés ás súas costas. O primeiro equipo milita na División de Honra, onde compite co patrocinio da denominación de orixe Ribeira Sacra. Pero non só destaca polos seus triunfos na cancha, tamén polo seu traballo en prol do deporte base. Con 8 minutos de quentamento, as xogadoras prepáranse para comezar o adestramento. Son 3 días a semana durante hora e media. A agrupación deportiva ten estes equipos que son, digamos, os equipos de élite, por chamarlos de alguna maneira, e logo ten tamén a actividade escolar, que son equipos que funcionan nos colexios, e teñen unha liga aparte escolar, e logo os xogadores que van despuntando en esas ligas ou que vemos que teñen posibilidades de subir, pois vayan pasando a estos equipos, que son os equipos que xogan Liga Galega. As categorías cadete e xuvenil comparten pabillón coas infantís. Das máis cativas encárgase o adestrador do primeiro equipo da Pinguela. La gente del club me llamó más que nada para trabajar también con las jugadoras de la base. Querían aprovechar la experiencia que yo tenía con equipo de base y la idea más que nada es formarlas técnicamente para que lleguen en un futuro, cuando sea más grande, puedan competir en equipos senior
y que no se esté contratando tanto jugadoras extranjeras y que se juegue más con gente de la casa. Pertenzo á categoría infantil, elexín este deporte porque é o que máis me gusta de todos os que practiquei. Gustaríame alcanzar unha boa meta, poder xogar na Superliga, por exemplo. É o deporte que máis me chamou a atención, o que máis me gusta, sinto-me identificada con ela. Bueno, pois cos anos teño o meu soño que é chegar á selección española, que, bueno, costarame un pouco, pero con esforzo ao mellor consigo. A Fundación TIC e a Agrupación Deportiva Pinguela asinaron un convenio para promocionar o deporte de base e difundir valores como o traballo en equipo e o compañeirismo. O traballo en equipo apórtame pois conocer a nova, en aprender a xogar en equipo e animar as demais persoas e, sobre todo, é moi importante que tamén te animen a ti. En la base lo que buscamos eso es, más que nada, armar un grupo y que ese grupo continúe en un futuro. Levo desde os 6 anos practicando venir a entrenar aquí e relaxar de todo, desconectar de todo e seguir aprendendo como unha xogadora. Bolseiros da Escola de Imaxe Son de Lugo realizarán traballos audiovisuais sobre a actividade deportiva da agrupación A Pinguela para fomentar o voleibol na provincia. A Igrexa de San Pedro foi escenario da celebración concerto de outono no que actuaron a Coral Polifónica do Hospital Xeral Calde e o único coro lucense de voces brancas Cantar delas. O evento musical foi grabado por bolseiros da Fundación TIC que elaborarán un vídeo promocional dentro do convenio que mantén ca agrupación musical. Se máis, deixámosles cunha das actuacións que ofreceron conxuntamente as dúas corais. Vémonos a vindeira semana. Grazas por seguirnos. Unha aperta.